fixen o mango e tubo, unhas puntas con chapas e as clavei a un pau de madeira. E só así. Ola, chámome Samuel da Silva e hecho un instrumento de percusión e o nome é as Óuseres, e só así. Ola, chámome Borja e fixen unha flauta de pan e da familia de vento e son así. Ola, chámome Mariana, son de quinto B e fixen unhas castañolas. É da familia de percusión. A fixen con 2 cucharas de madeira, as pintei e logo lle saquei a parte de arriba. Por último lle puxen un cordeiro. Ola, chámome Sergio e fixen unha flauta, é da familia de vento madeira e a fixen cun tubo con 2 corchos de diferentes tamaños e só así. Ola, chámome Antía e fixen unha flauta de pan. O fixen con pegamento, tinta aislante e canas. Son así. Bos días, chámome Iria e fixen un ganxo. Fixen con unha lata, con madeira e con tanza. E só así. É da familia de corda. Ola, chámome Samuel e fixen unha guitarra de familia de corda punteada, fixena con cartón e unhas gomas e un pouco de celo e pinteina de decorei con unha cinta de Navidad. E só así. Hola, me llamo Jorge, de quinto B. Hice esta flauta con una caña y con un matasuegras. Son así. José, de quinto B, fixen un instrumento de percusión e só así. Ola, chámome Iria e vou vos a presentar este xilófono. Primeiro tuve que cortar a madeira e despois xa empecé a colocar as pezas e tocas así.